Esta tarde produciuse unha vertedura a raíz, do tanque de tormenta dos Areeiros. Como vedes ás miñas costas, este río Listres está completamente negro. Non o podedes apreciar, pero o cheiro que está saindo de aquí é insoportável. Desde o bloque fomos informados pola veciñanza de Castiñeiras ante este cheiro insoportable que está a producir esta vertedura do tanque de tormenta de Areeiros. Estáse producindo unha vertedura e leva meses sen chover. Isto non é normal e, polo tanto, entendemos desde o bloque que isto non pode seguir a suceder e estáse repetindo de maneira continua meses tras meses. Non entendemos como unha instalación que debería depurar as nosas augas está vertendo esta cantidade de residuos, está contaminando este río. Cabe dicir que tamén Augas de Galiza está neste momento recollendo mostras ante a denuncia dos veciños e das veciñas de Castiñeiras para analizar esta vertedura nos seus laboratorios e concluir que está pasando. Desde o bloque non entendemos tampouco como o goberno municipal non emprende as accións oportunas para que estas verteduras rematen de vez e non se produzan estes insoportáveis cheiros para a veciñanza, este foco de contaminación que está sufrindo o río Listres, e pola nosa parte expresarlle todo o noso apoio e traballo aos veciños e veciñas de Castiñeiras. Imos seguir traballando como sempre fixemos, do seu lado, do seu apoio, e preguntando no Concello, facendo iniciativas ata que chegue a solución definitiva para este problema, que xa digo, ven de lonxe e entendemos que debe ser solucionado canto antes, porque unha instalación pública con cartos públicos de millóns e millóns de euros non pode estar producindo máis contaminación da que debería eliminar.